Ola a todos. Neste vídeo vou repasar como se faría a práctica de resolución de sistemas non lineares con Sage. Primeiro que debedes facer ir ao curso virtual da asignatura e no apartado Práctica de resolución de sistemas non lineares con Sage debedes baixar o PDF que estou sinalando na pantalla e o resolvesys.sage para que o subades ao vosso sistema de Cocalc. A práctica empeza repasando como se resolven os sistemas non lineares usando o cálculo simbólico de Sage. Se vamos ao noso sistema de Sage, poderíamos introducir o sistema que queremos resolver. Primeiro de todo, lembrade que as variables deben ser simbólicas, x xa o é. Agora introduciríamos o sistema. O que vou facer eu, a diferencia de como se fai o inicio da práctica, é definir unha función. Vedes que é unha función de dúas variables con dúas componentes de saída. E agora defino o sistema nesta lista de aquí, dicindo que cada componente da función debe ser igual a cero. Desa maneira consigo unha ecuación, a componente da función igual a cero, para cada componente da función. Agora este sistema o teño que resolver nas variables x e y, e iso o fago con solve. Cando resolvo con solve, me dá, como vedes, varias solucións. Cada unha destas listas é unha solución, e a solución está composta polo valor para as x, mo indica en forma de ecuación, x igual a 1, e o valor para o y, mo indica en forma de ecuación, y igual ao seu valor. Se eu pretendo extraer os valores concretos, o 1 para x, o menos raíz de 2 para o y, de cada unha das solucións, entón eu lle teño que decir que para cada solución S dentro da variable solución anterior, eu debo coller a primeira componente da solución refírese a x, extraer a parte dereita da ecuación, eso significa extraer o 1, e punto n sería para convertirlo en numérico. Agora, coma, coller a segunda componente da solución, refírese ao valor para y, coller a parte dereita da ecuación, menos raíz de 2, e transformalo a numérico. Cando fago eso, como vedes, me aparece unha lista onde cada componente é un vector composto por dous valores, o valor para x en numérico, o valor para y en numérico. Aínda así non extraín os valores reais separando os dos complexos. Entonces, tendo a variable sol n anterior, en unha segunda fase lle podo decir que me colla todas as solucións S para cada solución S que había en sol n anterior, pero únicamente que a colla se a parte das x, S de 0, é real, e a parte das y's, a segunda componente, para as y's, é real. Ben, se facemos isto, veremos que agora só me dá dúas solucións, a primeira e a segunda que me daba antes. As outras dúas complexas desaparecen. Bueno, podería ter dado o sistema directamente. Como vedes aquí estou dando un sistema onde teño unha ecuación, porque teño unha parte esquerda igualada á parte dereita, igualada a 0, e aquí o mesmo. Se requerise ter unha función equivalente ao sistema anterior, cuxas raíces foran as solucións do sistema, podería o facer así. Podería coller cada ecuación do sistema anterior e poñer a parte dereita da ecuación menos a parte esquerda. Así obtería as componentes de f. Isto é o que está explicado na práctica. Agora, como sempre, nos interesa visualizar as raíces para ter claro por onde poden estar. Lembrade que os algoritmos numéricos son bastante dependentes do iterante inicial e por eso necesitamos coñecer aproximadamente onde están as raíces. Este trozo de código que aparece na práctica xa foi utilizado na práctica de gráficas e o que facía era pintar dúas curvas de nivel 0. A primeira curva de nivel, a azul, referíase a onde a primeira componente da función era 0 e a segunda curva a verde onde a segunda componente da función era 0.
ali onde se intersecan ambas as dúas, eu teño unha raíz. Así que aquí tería unha raíz en 1 menos raíz de 2, aproximadamente, e 1 máis raíz de 2, aproximadamente. Ben, no Sage, no ficheiro Jupyter de Sage que eu teño, fixen unha función a partir dos comandos que vos acabo de ensinar. Desa maneira poderei reutilizala ao longo da práctica. É unha función que recibe a función que quero pintar, a función matemática que quero pintar. Lle dou un argumento opcional que sería o zoom no que quero pintar. Neste caso, se non lle dou nada, utilizará o zoom -3,3 para as X, -3,3 para as Y. E logo utilizo contourplot para pintar a primeira componente da función e únicamente a curva de nivel 0, e en H2 a segunda componente da función e únicamente a curva de nivel 0. Cando as pinto en conxunto, me aparece a gráfica da que vos falaba. Aquí a tedes. Ben, pero, como sempre vamos a indicar as limitacións que podería ter o simbólico chegado un momento e logo utilizar eso como porta para introducir o numérico. Ben, vexamos un caso onde o simbólico, o solve, aínda pode dar resultados e, de feito, os dá bastante ben, porque fixadevos que eu teño un sistema que coseno de x igual a 0, podo resolver esta ecuación por separado e entonces sei que os puntos onde o coseno de x é igual a 0 serían pi medios máis semivoltas da circunferencia. E a segunda ecuación sería seno de y igual a 0, que tamén podo resolver por separado e ver que y entonces sería 0 máis medias voltas da circunferencia. Cando lle pido que me resolva, me dá exactamente unha solución, que é esta de aquí, pero esa solución depende de parámetros, de forma que o valor para x é pi medios máis z460 por pi, é dicir, teño o pi medios que decía e esta segunda parte son as semivoltas da circunferencia. Z460 é un parámetro interno do Sage. Empeza por z porque é un parámetro enteiro. Entón, a solución sería algo así como pi medios máis k por pi, onde k é un número enteiro. Só que en vez de poñer k, pon z460. A vos pode estar saindo un número un pouco distinto, a vos pode sair Z28, Z30, Z32. A historia é que realmente Sage xa leva, no meu caso, usadas un montón de variables enteiras internas. E cando por fin me ten que ensinar unha, cando lle pido que me resolva isto, me di, pois, voulle poñer o número 460 porque xa así a distingo das 459 que levo fabricadas. Ben, pero imaginadevos que eu agora quero obter unha solución particular, porque claro, aquí teño infinitas solucións. X é pi medios máis z460 por pi, y é 0 máis outro parámetro z462, outro parámetro enteiro por pi. E eu quero obter unha concreta. Entón, por exemplo, para obter un valor concreto de x, eu lle diría, mira, da solución anterior que se chamaba S, cólleme a lista de solucións, cólleme a primeira solución. Este sería S de 0. Como vedes, só teño unha solución, polo menos Sage só me dá unha solución, pero eu teño que acceder a ela, entón lle digo S de 0. E agora que xa estou nesta solución, lle digo, quero traballar coa x, entón lle digo, cólleme a primeira componente, a relativa a x, desa primeira solución. Agora xa estou en x igual a pi medios máis esta cantidade. Agora outra vez lle pido a parte dereita, sería o right hand side, e todo isto me queda en función de z460. Así que eu lle dou un valor concreto, por exemplo, z460 lle dou o valor 0. Cando o fago, como vedes, me sustituiu z460 por 0, isto desaparece porque é un 0 e simplemente me queda pi medios. Xa que isto sirve de exemplo para ver que Solve pode resolver un sistema onde hai infinitas solucións e deixarme a solución en función de parámetros.
Ben, e agora xa por poñerlle algo non tan bo ao solve, poñeremos este exemplo. X ao cubo igual a y, y cadrado igual a x. Solve sabe resolvelo, pero xa se ten que pasar ao numérico. Fixadevos que os valores que me está dando son aproximacións, números máquina con 16 cifras decimais. Non me está resolvendo en simbólico. Bueno, vounas filtrar porque, como vedes, aquí teño valores que son complexos. Entón, como antes fixen, vou coller para cada solución en sol, que é o que me devolve solve, vou coller a parte das x a súa parte dereita, a parte das y a súa parte dereita, pero só se a parte dereita das x é real e a parte dereita das y é real. Entón me salen dúas solucións, 0, 0 e 1, 1. Entón este é un exemplo onde vedes que solve en certos momentos se ten que pasar ao numérico, non pode resolver en simbólico. Bueno, xustamente na práctica se di, que pasaría se eu decidise utilizar o numérico pola miña conta? É dicir, o solve non me dá solución ou xa me dá unha aproximación numérica, eu quero utilizar o numérico por min mesmo. Bueno, sabedes que en Sage non temos que importar paquetes para traballar. Eu se quero traballar en Sage con raíces, gráficas, simplemente fago ou escribo o seu comando e xa está. Agora ben, hai certas aplicacións específicas que deben ser cargadas ao estilo de Python. E este sería un exemplo. Para poder traballar coa resolución numérica de sistemas, eu necesito ir ao paquete mpmath e del importar o paquete fp. Unha vez que importo o paquete, podo traballar con FindRoot. Chamaría FindRoot indicando que pertence ao paquete fp, pero FindRoot non é capaz de traballar con expresións simbólicas. Como se vos di na práctica, eu necesito que a función que lle pase sexa unha función Python definida con def ou unha función lambda definida con lambda. Claro, no meu Jupyter de Sage eu teño funcións simbólicas. F de xy é unha función simbólica. Se eu intento pasar directamente a FindRoot, vaime dar un erro. Entón, unha solución é reescribir a función lambda dándolle exactamente esta expresión, h igual a lambda de xy, dous puntos, esta expresión, ou xa que teño f, se non a quero volver a escribir, lle podo decir, mira, os teus argumentos en vez de ser xy van ser a b, pero agora vas a utilizar a f, que é unha expresión simbólica, pasándolle os argumentos a b. Enténdese que a b xa van ser números, entonces ao sustituir x e y por a b, o resultado vai ser numérico, e .list para que me devolva unha lista, en vez de devolverme un vector simbólico. Ben, se fago eso, xa en FP lle podo cargar esa función lambda, lle teño que dar un iterante inicial, por eso é importante que faga esa gráfica antes, para saber por onde andan as raíces, e cando executo, como vedes, me dá un resultado que é aproximadamente un raíz de 2. Lembrade que nesta función había dúas raíces, unha cerca do 1 menos raíz de 2 e outra cerca do 1 raíz de 2. Bueno, exactamente en 1 raíz de 2. Ben, e efectivamente me dá unha aproximación de 1 raíz de 2. Agora ben, fixadevos que a solución que me está dando FindRoot non é precisamente un vector RDF. O que fai é devolverme un vector ou unha matriz da clase mpmath. De forma que se eu tivese un vector RDF, porque estiven traballando en Sage con vectores, e intentase sumar ese vector ao vector solución que me saca FindRoot, tería un erro. Tería un erro porque son, aínda que son vectores, son de tipos distintos. Entón, se queredes traballar con este vector dentro de outro programa que utiliza vectores de Sage, teríades que coller a solución de FindRoot e transformala a un vector RDF antes de poder traballar con ela. Agora sí, podería sumalo a outro vector, neste caso 0, 0, por tanto o resultado non se ve afectado. Bueno, esta sería a parte que está integrada en Sage. Agora a mí me interesaría utilizar o método de Newton. Bueno, lembrade como era o método de Newton nunha variable. Se eu tiña unha función dunha variable,
A súa recta tanxente nun punto x sub 0, f de x sub 0, sería esta expresión que tedes aquí. O método de Newton construía o seguinte iterante x1 ali onde a ecuación anterior, a recta tanxente, verificaba que y era igual a 0. Entón, se na ecuación anterior cambio y por 0 e x por x1, ese sería o método de Newton. Agora teño unha función de varias variables, neste caso vos la estou escribindo de dúas variables, que tamén vai ser vectorial con dúas componentes. Esta f me devolve un vector que ten dúas componentes. Así que eu podo construir o plano tanxente para cada unha das componentes, no punto x0, y0, f de x0 y 0, e ao xuntar ambas ecuacións me queda esta de aquí, que fixadevos que é moi parecida á recta tanxente. Eu digo que z menos o valor en x0 y 0 sería a matriz jacobiana polo vector x menos x0 y menos y0. Igual que antes tiña a derivada multiplicado por x menos x0. Que vai facer agora o método de Newton? O seguinte iterante x1 y sub 1 verificará que os dous planos tanxentes son 0, que z é igual a 0. Entón, se cambio z por 0 e xy por x1 y 1, teño o método de Newton. Pero claro, agora non podo despexar x1 tan facilmente como antes. Por que? Porque teño un vector de valores coñecidos, é un dato, igual a unha matriz, a matriz jacobiana, multiplicada por un vector que contén as incógnitas. Entón, eu realmente o que teño é un sistema linear. É dicir, o bo que ten Newton é que cambia a resolución dun sistema non linear, que en principio non sabemos como facelo, por unha serie de sistemas lineares que vou resolvendo iterativamente. Pois este é o método de Newton. Eu recibo unha función, a súa derivada, o iterante inicial, en realidade a súa matriz de derivadas, o iterante inicial, inclúo nunha lista de iterantes o iterante inicial que me deron, agora fago un bucle iterativo, ali onde comprobaba que a derivada se anulaba, agora o que teño que ver é que a matriz que eu teño avaliada no iterante actual me sirve para resolver o sistema. E claro, me servirá para resolver o sistema se o determinante da matriz é distinto de 0 ou equivalentemente se o rango da matriz é máximo. Se o rango da matriz non é máximo, entón teño que dar un error. Visto eso, xa podo resolver o sistema. Entón teño a matriz de derivadas barra invertida o vector que víamos antes na parte esquerda. O sea que, como vedes, utilizamos o operador de resolución de sistemas para resolvelo. E finalmente despexo x1 y 1, despexo o seguinte iterante, o meto na lista de iterantes sube, e agora me pregunto, a distancia entre iterantes é suficientemente pequena, máis pequena que xtol? Entonces paro. O valor da función no novo iterante é suficientemente pequeno, menor que retol? Entonces paro. Si esgoto o bucle en iteracións sen converxencia, teño que dar un erro. Ben, visto eso, xa o poderíamos utilizar. Ese código de Newton o tedes en resolve 6.6, habería que cargar o ficheiro. Podería definir a función como expresión simbólica, como función lambda ou como función Python, funcionaría dos tres casos, pero é máis cómodo facelo como expresión simbólica, porque así a matriz jacobiana calculase directamente con div de f. Se eu tivese dado unha función Python ou lambda, entón tería que construir unha expresión simbólica que poidese derivar. Imaginadevos que eu teño unha función h que non é simbólica, é lambda. Entón, lle teño que dar a esa función h de xy, sendo xy símbolos, para poder derivalo. Agora a derivaría, e unha vez que teño a súa derivada sendo simbólica, a teño que volver a substituir en valores numéricos para que o resultado sexa numérico como antes. Entón, como vedes, facer o cálculo con Newton utilizando funcións Python e lambda é bastante máis complicado que se o facemos con expresións simbólicas, porque directamente os pasos anteriores mos aforro e podo poñer div de f. Así que é iso que vamos facer no noso ficheiro Jupyter. Moi ben, f xa tiña definida, era unha expresión simbólica, cargo o paquete resolve 6,
executo a función Newton e, como vedes, me di que converxe ao punto 1 raíz de 2 aproximadamente en 10 iteracións, partindo do 0,1, 0,1. E aquí están todas esas listas de iterantes. Nese ficheiro resolve.sys tamén tedes o debuxa Newton, que o que fai é pintar as curvas de nivel 0 das dúas componentes para ver onde están as raíces, e logo pinta en vermello a lista de iterantes que foi construindo. Claro, fixadevos que, outra vez, Newton non ten converxencia garantida, entonces parte do 0,1,0,1, case se extravía, porque chega a este punto, e logo é capaz de volver. Pero, neste caso, foi capaz de volver. Podería ser o caso onde non poidese converxer. Entón, como vedes, acaba converxendo a 1 raíz de 2. Non? Aquí estaría x igual a 1 e igual a 1 raíz de 2, acaba converxendo aquí. Bueno, e isto sería todo a parte de explicación da práctica, e agora teríades varios exercicios. Tedes que aplicar os comandos anteriores a estas tres funcións que van en orden de dificultade crecente. Esta sería a máis sinxela. Vou vos facer esta, o segundo vos lo deixo como exercicio e o terceiro tamén o imos ver. Entón, eu defino a expresión simbólica correspondente ao apartado A. Esta é unha función, entón, se quero utilizar solve, teño que construir o sistema. Cada componente da función igual a 0. A resolvo, entón vedes que me dá varias raíces. Por exemplo, unha sería x igual a 2 e igual a menos 1,3. E a segunda sería x igual a 0,6 e igual a 2,1. Todo isto aproximado, claro. Fago a gráfica da función. En principio fago entre menos 3 e 3, e vexo efectivamente este punto que é 0 e pico 2, e este que sería 2 e pico para x menos 1 e pico para y, os que vimos antes. Eu agora quero utilizar FindRoot. Como f é unha expresión simbólica, construo a función lambda a partir desa simbólica e parto do 0,1,0,1 a ver a cara a que punto converxe. Entón converxe cara ao 2 menos 1,3, é dicir, esta raíz de aquí. Claro, se eu cambiase de iterante inicial, como vedes, en vez de 0,1,0,1, 0,5,2, entonces a raíz a que podería chegar sería distinta, ahora está converxendo a 0,6,2,1. Utilizo Newton a partir do 0,1,0,1, como antes, converxe efectivamente a 2 menos 1,3, como lle pasaba a FindRoot no primeiro caso. Pinto en debuxa Newton. Non me lo dixen, pero, bueno, debuxa Newton tería os mesmos argumentos que Newton, a función, a súa matriz jacobiana, o iterante inicial, e a maiores lle teño que dar un array de 4 componentes. As dúas primeiras corresponden ao valor mínimo e máximo para as x, o zoom onde quero pintar, e as dúas últimas o valor mínimo e máximo para o y, para as ordenadas nas que quero pintar. Entón, vedes que partindo do 0,1, vais un pouquiño para aquí e empeza a xirar hasta que chega a esa raíz a que converxe. Esta é unha forma bastante gráfica de ver como converxe Newton e será vos de utilidade para a tarefa 2. Ben, onde estaba? Aquí arriba estaba. Ben, estábamos xusto nesta liña. O exercicio B, como vos digo, quedavos para vos. Esta sería a definición da función que tedes que utilizar. Simplemente quero que vexades como é a distribución das raíces para que poidades comparar. No exercicio B, esta sería a gráfica que me pintaría onde están as raíces. Teño unha aquí, que sería 0 e algo para as x, 0 e algo para as y's, ou cerca de 1 para as y's, e a mesma abscisa para as x cercano a menos 1 para as y's. Serían as dúas raíces que me saen entre menos 3, 3. Bueno, e este sería o terceiro apartado. Vou facer a súa gráfica para empezar. Veis que a función é máis longa que o resto. E vexo que teño dúas raíces, unha aquí que é o 1,7 e 1,7 máis ou menos, e outra aquí abaixo. Vale. Bueno, vou resolver o sistema con solve, vou non facer simbólicamente, como vedes teño a función f igual aos componentes a 0, xa teño un sistema, resolvo con solve.
E solve a solución que me dá, pois non nos convence, porque en realidade non nos está despexando a x e a y. Fixadevos que o valor que me debería ter escrito para as x serían x igual a un valor constante, pero o que fai é poñerme a ecuación sen resolvela. Coseno de x por y máis e elevado a x menos y igual a 0. O sea que non é capaz de resolver o sistema. Lle pido a find_root, entonces, porque fixadevos que o simbólico non me dá solución, teño que irme ao numérico, lle pido a find_root que me devolva a solución partindo do 1, e me devolve 1,7 e 1,7. Entonces, efectivamente, está aproximando esta raíz de aquí arriba. Lle pido a Newton, partindo do 1,5 a 1,5, que me converxa, lle pido que me converxa, que me mostre se me converxa con debuxe Newton, e efectivamente, partindo deste punto, é capaz de converxer a 1,7 e 1,7. Agora ben, se eu simplemente cambio un pouquiño o iterante inicial do 1,5 a 1,5 paso 1,1, fixadevos que tamén é capaz de converxer, pero só movéndome un pouquiño para baixo, fixadevos toda a retaíla de puntos que tivo que utilizar para conseguir converxer esta raíz. Foi case unha sorte que fixera. De feito, se me alonxo un pouquiño máis do 1,7 e 1,7, vou ter puntos onde non vai converxer. Claro, fixadevos que, por exemplo, na segunda componente, as liñas verdes, esta liña verde e esta liña verde significan que nestas liñas a función, a componente segunda, vale 0. Polo tanto, polo medio teño que ter un máximo ou un mínimo. En Newton, se lle poñemos o iterante inicial máis para atrás da raíz, de forma que haxa, lonxe da raíz, de forma que haxa máximos e mínimos entre a raíz e o iterante inicial, vaille costar moito converxer. Entón, por exemplo, se eu quixese converxer a esta raíz que estou marcando na pantalla, se colledes un iterante inicial por aquí, con varios máximos e mínimos polo medio, vai ser prácticamente imposible que converxa. O sea que, como vedes, é importante que fagades a gráfica, que entendades onde está a raíz, para poder aplicar os métodos numéricos. Bueno, e hasta aquí a práctica de hoxe.